Toma, unha, dale Cando me chamaron dende a organización do FETEGA para dicirme que decidiran concederme nesta edición o premio de honra a Dorotea Bárcena pensei que era unha broma Vivo nun sector rodeada de entregas de premios e reconhecementos a actrices, actores, dramaturgas directores, críticos, técnicos pero os premios nunca son para nós, nin os pensamos nin sequera os reclamamos Inmediatamente pensei en, en renunciar. Non considero ser merecente de recibir ningún premio por facer o que considero que é o meu traballo. Cando reflexionei con calma, pensei en todas as miñas compañeiras e compañeiros de profesión, as programadoras e programadores, figura que nin tan sequera parece refletida neses termos nos cadros de persoal das institucións das que dependemos. Pensei que máis que tratarse dun recoñecemento a miña persoa, Esta era unha oportunidade trascendental para reivindicar e por en valor un traballo tan desconhecido para a cidadanía en xeral e incluso dentro do propio sector en particular. A realidade é que as programadoras e os programadores chegamos a realizar esta función derivada do desempeño dos nosos postos como técnicas ou técnicos de cultura no mellor dos casos. As técnicas e técnicos de cultura dos concellos, con perfis e modos moi distintos de acceso a estes postos, na maioría dos casos desenvolven funcións de programación de artes escénicas, de programación de exposicións, xestión de museos, bibliotecas, organización de festas populares, cabalgatas, entroidos, mallos, magostos... É unha profesión que requide coñecementos de todo, de artes plásticas, de artes escénicas, de organización de eventos, legislación, burocracia... Por poñer un exemplo, un técnico de cultura pode acabar redactando o prego de cláusulas técnicas dos ascensores da Biblioteca Municipal. O meu traballo non ten mérito, e vos prometo que estas palabras non son falsa modestia. O meu traballo consiste na xestión, organización, dirección artística e técnica, en definitiva, todo o que requiere o desenvolvemento dunha programación, da programación de artes escénicas de Vigo Cultura, que se desenvolven dende o Concello de Vigo, principalmente no Auditorio Municipal. Ademais, este traballo que eu desenvolvo está respaldado polo equipo de goberno do Concello de Vigo, que ao fin e ao cabo é o que marca as políticas culturais da cidade. O meu traballo, as miñas ideas, o meu empeño, non sería posible se non se me deixara facer e se non houvese un respaldo total e absoluto aos criterios técnicos e artísticos que eu marco na programación. Pero a realidade desta profesión é ben distinta. As miñas compañeiras e compañeiros, técnicas e técnicos de cultura de outros concellos, teñen que lidiar en moitísimos casos con situacións que van máis alado do desempeño funcional dun posto de traballo. A realidade é que moitas e moitos deles venden entradas aos días das funcións, barren escenarios, asudan coa carga e descarga, abren e pechan os seus teatros e auditorios. Na maioría dos casos, traballamos de luns a vendres con horarios de funcionario e cando o resto do personal municipal se vai para a súa casa o fin de semana, nos abrimos os nosos espazos con programación, ou acudindo a outros para ver distintas propostas. Moitas compañeiras e compañeiros incluso se pagan dos seus cartos os custes derivados da de asistencia a ferias de teatro para ver propostas que logo programan nos seus concellos. Somos os grandes incomprendidos por parte do resto da organización municipal e, por suposto, incluso dentro dos departamentos de recursos humanos dos nosos concellos e organismos, os que máis horas traballamos e, por norma xeral, os que menos cobramos. Todo isto só so é posible cando temos unhas responsabilidades que van máis a lodo estritamente laboral, porque aquí só so se pode estar, só so se pode facer ben este traballo cando existe amor. E moitas e moitos dos que estamos aquí sentimos moito amor por este traballo. Nos dous últimos anos, os esforzos de todas e todos multiplicáronse. As continuas modificacións legislativas, as variacións nos aforos, en moitas ocasións difíciles de interpretar ou comprender por, por redaccións non den todo claro, claras polos legisladores, obrigáronnos a vivir pegados aos dogas, mañá, tarde e noite. Cada modificación suponía devolver entradas, modificar planos de butacas, ampliar aforos, pechar teatros... Pero se hai algo bo de todo este inferno que supuso a pandemia que ainda estamos a vivir, foi a determinación de todo o sector por remar co mesmo horizonte os programadores sempre fomos considerados por moitos como unha barreira infrancreable, cos que é difícil moitas veces falar, os que non timos nin idea de dramatúrxia, de xestión de públicos, de programación en xeral, pero moito menos de novas linguaxes, dramatismos. do que hai que darlle ao espectador, presuponendo sempre que o espectador é un ser inferior ao que o sector temos que educar el balo da man ao teatro porque polos seus criterios propios non pasarían de ser uns pailáns que non chegarían máis a lodas ofertas puramente comerciais. Isto non é certo. Coa pandemia, demostrouse por fin que somos unha pata máis do sector, que non somos o inimigo, senón unha parte fundamental dun todo e que sen uns os outros non funcionamos e viceversa. Fixemos noso lema non nos canceles. Preocupámonos porque o tecido artístico sufrirá as mínimas consecuencias derivadas do parón do sector cultural. Creo que o sector sentiu o noso apoio, a nosa calor, o noso agarimo, o noso esforzo. Que estamos aí. E creo que non fun unha única que tirou do carro. Por iso, este recoñecemento non é meu. Este premio é de Pili Foz, de Anxo de Burela, de Dani de Betanzos, de Carlos de Carral, de Miguel de Tui, de Sonia de Arteixo, Luciano de Narón, Juanjo de Cangas, Diego de Oleiros, María de Ames, Madó de Muros, este premio de Xoxé Paulo, de Ana, de Laura, de Consuelo, de Olga, de Xocas, de Xoxé, de Carmen, de Gustavo, de Rosario, de Nieves, de Damián, de Carlos... Non quero deixar sin nomerar a ninguén, pero sería unha gala interminable. Este premio é de todas e todos as que pelexamos cada día, en moitos casos, contra situacións políticas hostis, con condicións mediocres, con orzamentos culturais ridículos, facendo filigranas para poder facer programacións culturais dignas. Este premio tamén para os que circunstancialmente non están, pero que deixaron o seu pouso nas súas vilas. Este premio é de Avi de Coruña, de Pilar de Pontevedra. Pero este ano, máis que nunca, este premio é de Manuel Freire. Manuel Freire, Manuel Freire, como todos sabedes, é o programador do Auditorio Municipal de Ourense. Un traballador exemplar, dedicado en corpo e alma á programación, que vive, que loita, que ama o seu traballo, un traballo que non de deixan facer porque un alcalde analfabeto cultural decidiu que o teatro galego e as artes escénicas en xeral non merecen o apoio do Concello de Ourense. Teño moita sorte, eu xestiono un espazo ben dotado, cun orzamento medianamente razonable, un persoal técnico maravilloso e un conselleiro que aposta pola cultura e as artes escénicas. Abel Lozada. Este premio tamén é de él, é do meu antecesor, no meu posto, Jesús Moure, grazas ao que é agora, o que é agora mesmo o Auditorio Municipal de Vigo. Por último, quero dar as gracias infinitas ao Festival do Teatro Galego por acordarse dunha humilde programadora a hora de otorgar un premio de honra. Estar na lista de todas as xentes recoñecidas que teñen formado parte destes de premios nestas 32 edicións do FETEGA entre grandes dramaturgos, directores, actores, actrices, críticos é un auténtico honor e máis recibilo das mans dun festival que ten o nome dun grande. O noso querido Celso Parada é un premio que leva o nome da dona do teatro en Galicia, Dorotea. E por último, posiblemente será o último premio que recolla na miña vida, porque <laughs> programadores non recibimos premios. Permitídeme que faga unha dedicatoria persoal. Quero dedicarle este premio ás cinco persoas máis importantes da miña vida. As que non están aquí, pero que estou segura que están moi fachendosas observando desde algún buraquinho entre as estrelas. Celso e Marisa. As que sempre estiveron están Elsa e Nuria. E, sobre todo, quero dedicarle este premio á persoa que me ensinou todo o pouco que sei de teatro o meu compañeiro de vida, o meu amor, o meu todo. Cuchi, este premio, este premio.